Este grupo de mozas e mozos estiveron nos pasados días en Xantada para coñecer varias experiencias e negocios de emprendedores locais en varios sectores. Chegaron a esta parte da Ribeira Sacra a través dun programa da Dirección Xeral de Xuventude. Ademais de visitar varias empresas e gozar dun xantar, asistiron a unha charla-coloquio sobre xestión de redes sociais, na zona que se desenvolveu na Casa da Xuventude, a cargo de Cristina López a maior parte son dun centro de educativo, dun centro de formación profesional, pero son de distintos puntos de de Galicia, son mozos que se apuntaron a través da página web de, da Dirección Xeral de Xuventude. Eh, lanzou este este programa, poden inscribir, é eh, un programa totalmente gratuito, poden inscribir quen queira, entonces eles se les inscribironse. Eh temos hoxe participantes de Boiro, de Carballo, do Pino, de Santiago, de Palas, Friol, bueno, de estuve preguntando así un pouquiño, a verdade é que son de, de diversos concellos de, de, da comarca de Santiago e incluso algún de Pontevedra. Viaxan a través do denominado proxecto Lidera, que impulsan dende o Departamento de Xuventude da Xunta é un programa de que cataliza as oportunidades eh, que hai no nos medio rural, é uh -huh. eh, un catalizador de de iniciativas de emprendemento, e eh, vinculado con eso pois hai unha serie de visitas eh, en distintas zonas de Galicia, en concreto este este día estamos en Chantada, na zona de Ribeira Sacra. Antes e despois do encontro intersectorial que tivo lugar no espazo xove de Chantada, visitaron as empresas Galletas da Veiga, a queixería Airas Moniz e a Dega Vía Romana. Hai xente que está desempregada, hai algún que está eh rematando un máster, me decían, hai outra que está cunha tesis, o sea, hai xente así un pouco dispar eh de distintos sectores formativos. Eh si sí que a maior parte eh coñecía a Ribeira Sacra, pero incluso hai parte da, da, dos que participan que non coñecían nin visitaran nunca esta zona. Entonces, eh párcenos unha a través deste, deste programa Si sí que se destaca eh a oportunidade de ver outras iniciativas e de ver outros emprendedores, pois a súa traxectoria, a súa situación actual, para que eles tamén puidan ver como lle foi a outros emprendedores ou como están agora na na actualidade, e destacar pois distintos nichos que poida haber nas súas zonas de emprego ou de ou ben de emprendemento dos dos rapaces. No programa Lidera tamén participan como socios a Fundación Galicia Europa, a Cámara de Comercio de Santiago, a Asociación Comercial de Emprendedores de Galicia, o Instituto Portugués do Deporte da Xuventude, a Federación Nacional de Asociacións Xuvenís Portuguesas e a Comunidade Intermunicipal do AVE. A Unión Europea, a través de fondos pro-desenvolvemento rexional, financia o 75% do investimento total nesta iniciativa, que ascende a algo máis de 1,4 millóns de euros e cuxo prazo de execución remata en 2019.